funcionalidades que trouxo o LG a este Mobile World Congress, o Optimus 2X, un terminal de características medias, ou medias altas incluso, que bueno, é un pouco, vai ser un pouco máis económico que o Optimus 3D. Yo pensé que eran del equipo vuestro. Ben equipado con un rollo, versión Android 2.2, e logo unha capa PDG por riba, que permite, pues, entre outras cousas, organizar as aplicacións por categorías. Aquí diferentes categorías, como unha para as descargas. Graba en alta definición, dispón de conector HDMI, pouco máis.